Grazas, presidente. Chantaxe, vanse vostedes a arrepentir do que lle acaban de facer as familias galegas. Chantaxe. Por Dios, pero que prepotencia, é alucinante, que eu alucino ca prepotencia do Partido Popular. Van vostedes a quedar fora do goberno, se vai cambiar a lei. Entérense, porque lle acaban de decir os pais e nais galegos que non enviaron mayoritariamente os seus fillos a unha proba anacrónica. De tempos que xa quedan esquecidos, de tempos que as novas xeneracións xa non coñecen. E se parou gracias a que algúns e algunhas inda recordamos o que eran as reválidas e o que supuñan. Pobreza. Supuñan falta de educación para os nenos e nenas con menos posibilidades económicas, para os nenos e nenas con problemas de aprendizaxe. E iso que queren vostedes instaurar agora, outra vez, novamente. Pero ademais veñen aquí a decirnos o problema que teñen as familias. É que parece increíble, de verdade, que se manteñan vostedes na edade media constantemente. É que nin siquiera están no século XIX, están vostedes na edade media. Negando a cultura. Vostedes son anticultura, por definición. Anticultura no ensino. Vostedes queren que a xente se sea inculta, porque a xente inculta é máis fácil de manipular. A través dos medios de comunicación que vostedes controlan. E así para vostedes debe funcionar o mundo. Entón teñen un problema cando a sociedade é máis culta, cando a sociedade lee, cando ten acceso a información, cando ten acceso a coñecer o que se fai noutras partes do mundo donde non teñen o fracaso escolar que temos nós. Ese é o seu problema, que son incapaces de mirar para o futuro. Porque o único que vai provocar é máis fracaso escolar. Nenos e nenas de 8 anos presentándose a un examen, pero vostedes entenden que lea psicoloxía infantil? Vostedes entenden algo de pedagoxía?